Consideramos que o viño, tanto por a súa tradición, por a súa cantidad de agricultores e viticultores que moven todo Galicia, baixo ningún concepto pode ser considerado, en este caso, estar no texto siquiera da Lei de Drogas. É unha teima que ten a Consellería de Sanidade, que ante a preocupación e ante o alarmismo que se está creando socialmente co tema de abusos de alcohol por parte da xente nova e de menores e o tema da lei do botellón, etc., pois a Consellería de Sanidade está sacando, ou quere sacar, unha lei de drogodependencias na que pretende incluir o viño, non? Nos queremos estar ligados ao viño, facer oposicións no viño, sin, evidentemente, ignorar que somos unha bebida destilada de alta graduación e que temos que incentivar, e xa o facemos, que os consumos sexan adecuados pois a xente que o vai a consumir. Pero, bueno, forma parte da nosa cultura, da nosa tradición, e nunca xenerou problemas. Non é un produto de botellón, é un produto de mesa e é un produto que eu non lle vexo ningún tipo de restriccións, salvo que haxe intereses en fomentar pois bebidas das multinacionais. Si tes cultura de viño, non bebes con exceso. Non vexo a que a xente se faga botellón con viño, ni siquiera do viño malo. Xa non digamos con viño de calidade. Non hai ningún tipo de nexo entre un viño de calidade e un problema do botellón, digamos, ou do consumo de drogas. Eso, para nós como produtores e o propio sector vitivinícola galego, incluir o viño como unha bebida que crea dependencia e equiparalo ao mesmo nivel como se poden equiparar drogas ou bebidas de alto contido alcohólico como poden ser whisky, ron, etc., vai supor unha lesión á imaxe dos viños de calidade de Galicia. A nos preocupanos enormemente porque tal como está esta lei diríamos que non se podería ni siquiera en campañas institucionais feitas por a Consellería de Medio Rural ou feitas como produto galego non poderíamos nombrar os oruxos nin os licores tradicionais, o cual pareceme unha auténtica barbaridade, xa que é un dos produtos con enorme patrimonio, sobre todo como marca. O oruxo galego é, por excelencia, o oruxo do Estado español e un dos produtos máis valorados a nivel internacional. Se nos aplican a lei, pois nos permite incluso non facer publicidade nos medios, porque non se pode facer publicidade dun produto que este metido nunha lei de drogas. Por un lado, desde unha consellería, pois axúdanos con as plantacións, as bodegas con subvencións, e por outro lado, están tachando de narcotraficantes, é dicir, é incomprensible, incompatible as dúas visións. Estamos falando dun sector que, pois aproximadamente move ao ano, incluso consta no documento que elaboramos, uns datos así un pouco máis estritos, pero estamos falando dun volumen de facturación de uns 150 millóns de euros anuais, estamos falando de 9.500 hectáreas de viñedo en todo o país, co que eso conleva, estamos falando de 60.000 explotacións vitícolas no país, é dicir, estamos falando dunha gran parte, dun sector importantísimo e, sobre todo, para concellos do interior. Estamos falando non só xa do sector da importancia que pode ter no conxunto de Galiza, senón estamos falando da importancia que ten en comarcas determinadas onde é un sector que, digamos, que é básico na súa economía, como pode ser o Ribeiro, como pode ser un Valdeorras. Non estou a falar máis de zonas como poden ser o Rosal ou a Mandi, históricas, que teñen un nombre histórico en Galiza e representan non só, senón que representan a súa base de existencia, a súa propia existencia. Creo que estamos en condicións de poñerlle frente, o sector está moi unido, tamén está poñerlle frente a que iso ten que ter unha solución distinta. Eu penso que o máis normal era facer unha lei para bebidas fermentadas específica. O fundamental é eso, que se retire da lei, do anteproxecto de lei, e que se cree unha normativa específica para o viño de calidade de Galicia.